A esta hora estase a celebrar pleno ordinario no Concello de Ribadavia. Comezaba ás 8 da tarde e prevese que ese salongo xa que inclúe 7 mocións. Someterase a debate e a aprobación dúas modificacións de crédito e o convenio coa Confederación Hidrográfica do Miño-Sil para a renovación das canalizacións de San Cristovo. Ribeiro en Común presenta 4 mocións para que se aprobe un plan social de choque contra a crise do COVID-19 con axudas a autónomos, para a creación dun servizo de recadación pública de xestión directa, para que se desenvolva un plan de control das colonias de gatos e para que o Concello solicite as axudas da Xunta para a rehabilitación de inmobles municipais. O Partido Socialista solicita a reparación da baixada ao baño antigo de Presigueiro e a declaración en defensa do Servizo Público Galego de Saúde. E, por último, os nacionalistas someterán a aprobación a súa proposta de elaboración dun censo municipal de persoas anciáns que vivan soas cun protocolo de actuación.